Vivo en Aranga cos meus pais, miña irmá e máis o meu avó. Mamá e papá traballan na granxa de vacas que xa era dos avós. Uxía é a miña irmá. Aínda que me leva 2 anos tan só, eu sempre me sinto como o maior dos dous. Teño a obriga de protexela, porque son todo un superherói. O avó sempre me está a contar historias de cando era pequeno. Como xa vos dixen, temos unha granxa de vacas. Papá e mamá traballan todo o día nela. Mamá dálle de comer aos animais, véndelle o leite ao tratante e máis tamén leva os papéis da oficina. Limpa todo o esterco e por enriba ten que atender tamén a outra granxa, a nosa casa. Papá encárgase de amañar toda a maquinaria, traballar as leiras para darlles de comer aos animais. Cando hai que facer unha obra da granxa, aí está papá e sempre me pide axuda. El di que é porque teño que ir aprendendo o oficio, porque todo isto quedará para min e Uxía o día de mañá. Pero eu ben che sei que é porque lle encanta que lle faga compaña mentres os deberes da escola o permitan. Vou á escola á castellana, vou en cuarto. Xa pronto irei á universidade, iso é o que me di o meu avó. Aínda eu creo que me queda un chisco aínda. Estes son Dani, Alex, Raúl, David e Antía. Con eles entrei aquí e con eles sairei. Formamos un bo equipo e case sempre quedamos despois de facer os deberes para xogar, cando saímos da escola. O avó Manolo xa hai tempo que non traballa na granxa, dende que lle diu a mamá para que a traballase cando casou con papá. Agora contanos historias de cando era pequeno, de cando tivo que ir a unha guerra que houbo no noso país hai moito tempo. Tivo que ser hai moito tempo, porque contanos que daquela ian dun lado cara a outro andando, con zapatos esnaquizados, cos dedos de fora, e logo non terían buses para ter que ir andando. Boas, Lacazás. Boas. Uxía, venme a botar unha man, ó. Facal, amañaches mo enchufe da máquina de cosero? Oye, niña, ahora estamos vendo o partido. Xa che mañana e despois, ou senón mañán. Papá, a xantar. Vamos botar. Papá, ti que queres? Deixa, Helena, xa vos sirvo eu. Lois. Uxía, acércalle un pouquiño de pan a teu pai. Para o mes que vense que van ser as festas do Santo do Pobo. As festas, este ano non sei que non vai haber festas, según eu aí. E logo? Non hai cartos para facelas, nin quen se poña da comisión. Pois sí que estamos ben. Desde os tempos da guerra nunca quedou sin facer a festa. A pandilla da escola tivemos unha idea hoxe, non si, Lois? Sí. Se non hai xente para recaudar, irémolo facer nós. Prepararemos cartéis e iremos de casa en casa pedindo. E os gaiteiros? E para que os queremos?
Pois sempre se foi con os gaiteiros polas casas para pedir os cartos, como toda a vida. Pois se non hai gaiteiros, dá igual. O caso é que vos teñades ansia. Papá sempre di que a obriga dun home é estar aquí, traballando e sacando a familia adiante, porque a familia é o máis importante. Gústame estar coas vacas e axudar a papá. Ei, mirade, é Eloi! Algún día eu collerei ese enorme tractor, pero, polo de agora, son un neno e o meu sitio é outro. Veña pa foliada bonita, rapaces e rapazas!
Comeza a festa dos afoujadiños. Ai que te señal!